faltaba un miembro hoxe, pero a nós tamén nos falta unha miembra. E como é a nai? Bueno, faltanos moitas miembras, pero esa miembra, pois, xa que o fillo o nombraron, a ela tamén, que la está acompañando o fillo, Tom. Esta vai para Ángeles e para... Ah, claro, dúas miembros, vale. A nai máis a irmán, ten razón. Vai para Ángeles... No, a irmán de Marcos. Non me lientes, Esta vai para Ángeles e para Lucía e tamén para Marcos de paso, vale? Para que o ano que ven estemos todos aquí na Praza de Buxán outra vez. Jaiteiros tamén. Espera que, Jaiteiros, ainda nos queda unha,